Os máis pequenos de Ribadumia poderán aproveitar o Nadal para continuar coa súa formación deportiva. 6 técnicos do Concello toman a iniciativa e organizan na vila o primeiro programa de tecnificación específico de fútbol. A actividade conta co apoio do Concello. Sabemos que o Concello de Ribadumia aposta polo deporte, cada día, nos entendemos que o deporte é algo fundamental, esencial nas nosas vidas e sobre todo na dos nosos nenos e o futuro dos nosos nenos. Nos sabemos que as persoas que practican deporte van a ter moita máis confianza e ao mesmo tempo tamén se defenden os valores da sociedade, os valores que todos cada día temos que apostar máis. Detrás deste proxecto non hai ningún club, senón 6 técnicos mozos con ilusión e unha destacada formación como adestradores. O obxectivo deste programa é que os máis pequenos aprendan a vez que gocen facendo deporte. O primeiro obxectivo dos nenos e nenas que o que está enfocado o campus é que veñan a divertirse e de paso aprender unha parte moi importante na idade ou nas etapas nas que van vir as edades comprendidas entre 6 e 13 anos, que é a tecnificación, porque a partir da tecnificación desenrólanse outros aspectos máis técnico-tácticos no que é o fútbol. O programa terá lugar durante as semanas do 23 de decembro ao 3 de xaneiro. O horario é de 9 a 14 horas. Desta forma tamén axudan a conciliación familiar dos pais durante o Nadal. Cada día de programación tenemos descansos con meriendas en las que las proporcionamos nosotros y en las que tenemos diferentes horarios. Empezamos desde las 9 de la mañana, 9 y media, que es la recogida de los niños, hasta las 2, que es la salida de los niños, ¿vale? Para digamos que padres que tienen conciliación laboral, digamos que puedan dejar a los niños antes. O programa ten un máximo de 60 prazas. Os interesados poderán inscribirse ás 2 semanas ou cada unha por separado.